Barababum, Osmar. Osmar, barababum, Osmar. Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar. Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. Os xogos da fame. Que desgraza tan grande. Outra fin de semana que pasa sen ter nada que facer. Somos pobres como as arañas e sen cartos non se pode facer nada. Se non gastases todos os cartos nun álbum de cromos de xogadores de trigobol de segunda man, teríamos algo. Éche moi divertido adiviñar quen será o próximo campeón. Será Centeo Escintilante, Pequena Baguette, Rex Receso 3. Stevie, ti non miras moito para o calendario. A Copa xogouse o ano pasado. Que queres dicir? Por que me pasa sempre o mesmo? Non sei como se acorda de respirar. Ola, ostracismo. É Osmar, señor Max. Como sexa. Acabas de ganar unha multa de 1000 bolocos. As normas da comunidade proíben terminantemente quedar na casa as fins de semana, ser un perdedor e folgar. Pero aquí pon que debo 2000 bolocos. Son dúas multas, señor Max. Interrompíchesme. A segunda multa é por encher a caixa de correo con paquetes de cromos de Trigobol do ano pasado. Que teñas un bo día. Stevie! De onde imos sacar 2000 bolocos? Igual cae do ceo a solución. O domingo celébrase a busca do tesouro de Vilalmorzo. Primeiro premio, 5000 bolocos. Non se me ocorre nada. Ola, mozos, non oíste lo da busca do tesouro? O que? Hola! Celebras a busca do tesouro anual de Vilalmorzo. O ganador leva 5000 bolocos. Se non o vexo, non o creo. É o remedio para os nosos males. Stevie, como é que non sabíamos nada diso? A culpa é de calquera que non sexa eu. Con eses cartos pagaríamos a multa. Ademais, no caso de ganares, sairías na portada de Entretemento Cereal e a oportunidade de ser famoso. ¡Famoso! Ei, és famoso! Creo que sei quen és. Onde hai que asinar? Cales son as probas? Carreira cunha culler de sésamo. Adiviñas? E, por suposto, a carreira de sacos. Dixeches carreira de sacos. Ui, ui, ui. Oh! Axudadesme. Volvín á casa montado nun dragón. Meu querido Moldiño, hai dúas clases de pans. Os que non superan o pasado e os que tocan as congas coas cabezas dos demais. Seguinte equipo. Nome do equipo. O nome... Osmar Bule, és máis lento ca un elefante reumático. Segundo as normas, necesitades 5 membros, polo menos. non. Paseando polo parque ortopedia. Son Osmar, señor Max. Como sexa. Que fai vostede aquí? É que veño participar no concurso. Eu fun un dos grandes buscadores de tesouros de Vilalmorzo. Compre competir en equipo. Vaya, pensaba que... Sen equipo, nin concurso, nin premio. Max, se quere unirse ao noso equipo, sería un placer. Ah, un prazer doloroso e terrible. Pois o regulamento non proíbe que os alugueiros compitan co seu administrador. Vale. Os E seguintes. agora que empece a festa. Aquí non vai haber festa ningunha. O que necesitades é disciplina. A busca do tesouro é unha guerra. E como capitán desta chusma, desta brigada de pans medios cocidos, farei de vos máquinas de matar con vos músculos. Xa vos avisei. Moletes e pastéis de nata. Benvidos todos á busca do tesouro de Vilalmorzo. Agora imos coñecer quen son os candidatos ao primeiro premio de 5000 bolocos. É hora de presentar estes equipos fantásticos. O primeiro equipo é o de Josie, Rosie, Molly, Patsy e Tutsi, as Baguettes. Pam, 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 imos aló, as baguettes son o mellor. O seguinte equipo fórmano Angelina Chelí, Depresión, Xelo, o Doutor Migallas e Óscar, a estrela de migallas de paixón. É o equipo dos pans famosos. Somos moi humanos e autógrafos non asinamos. E agora, imos co equipo dos paquidermos. Ánimo, paquidermos! Que?
é o grito de guerra. Imos agora coas estrelas desta espectacular busca do tesouro. Son os vixentes campións, Mentaurus, Minataurus, Víctor Roquefort, Musarela e Provolone Anderson. O equipo lactosa total! Escoitádeme ben. Os nosos patrocinadores e o meu axente de apostas esperan que ganedes. Para que non me rompan os xeonllos, vou vos botar unha man para que levede o primeiro premio do concurso. Despois repartiremos os cartos a medias, porque colaboramos todos. Por exemplo, o 10% para vos e o 90% para min. Vale, pareceme un trato xusto. Parececho. Queres dicir que estás seguro de que o é? A primeira proba é a carreira sobre placa eléctrica. Subirá a temperatura. Escollede alguén coa codiadura. Despois de estudar o equipo, ti é o candidato ideal para esta misión ostentoso. Son Osmar, señor Max. Me la quitedes uns patins especiais de aceiro. Preparados, listos? Oh, que o gran panadeiro me axude! Non nos decepciones, Osmar! Oh, non, non, non! Osmar foi o primeiro! Osmar foi o primeiro! Osmar foi o primeiro! Xa non sinto as pernas. Atención! Para a segunda proba do concurso, compre ter unha intelixencia elevada. Oh, daquela ti estás descartado, Osmar. Presta atención, Stevie. É unha adiviña que vos guiará ata o tesouro. Escoitade con atención. Teño un gran mostacho, unha morea de pimenta, unha guitarra e un chapeu moi grande. Sempre canto unha canción detrás da porta. Unha morea de pimenta. Que importa? Quen quere ir xantar a pan quente? Un gran mostacho. Veña, espremedo maxín e olos de queixo suizo. Gran mostacho, guitarra, chapeu grande. Cando penso niso, imagino... Comida mexicana. Boa idea! É hora de xantar. Non, Stevie, é a resposta de Boba Adiviña, un restaurante mexicano. Vamos, parecedes gorgonzolas. Usado o mapa do tesouro. Atopaste o tesouro? Que tesouro vimos comer? Somos demasiado famosos para participar na busca. Vedes detrás da porta, significa no patio. Non sei eu, aquí hai algo que cheira a chamusco. Son eu, durmin con esta roupa. Atención, preparádevos para a próxima e complicada proba. Encontrar o pan máis bello da cidade. Esta seina, o pan máis vello é Lady Brioche do apartamento 71. Polo visto, estivo na última cea. Mirei en todos os cornechos, non hai rastro de Lady Brioche. Revisei as cámaras de seguridade e desapareceu. Como? Mirade quen está aquí. Ola, mozos. Mirade quen encontrei na rúa por casualidade. Axudaramos na competición. Non nos fagas perder o tempo, Benny. Así non daremos encontrado o pan máis bello. Ai, ela é o pan máis bello, cerebro de queixo relado. Sabíao eu, o trampulleiro de Benny axúdalles aos queixos. Debíamonos retirar. Non digas iso, oligarca. Só se renden os febles. Imos encetar eses queixos e comelos enteiros porque temos estómago. O meu estómago adoece coa fame. Dixeches algo? Non, nada, nada. Moletes e pastéis de nata. Pasamos á seguinte proba da competición, o tiro de corda. Non o esquezades, cando ganedes o 10% é para vos. Aquí está ben. Preparados? Xa! Este é un deporte de bárbaros. Non podemos competir xogando unha partida de caraforno. Ai, non inventei o caraforno para acabar así. Vamos xogos de interior. E agora, queridos espectadores con glute, chegou o momento da gran final entre dous equipos, os paquidermos e lactosa total. Xa! Tirade! Eses queixos parece que son de ferro. Se ganamos, empatamos. Segundo os meus cálculos, os queixos iso non o saben. Xa me estou fartando, porque despois de todo son superintendente dun edificio. Así se fai, señor Max. Son máis forte do que parezo, outubro. Son Osmar, señor Max. ¡Empatamos! Moi ben! Como se produciu o primeiro empate na historia da famosa busca do tesouro, celebraremos unha proba extra sorprendente. Cada equipo debe escoller os seus participantes. Deixade mamín, A nenos. proba de desempate é a carreira de sacos.
O que? Ai, non, o meu único punto feble. Único, quero dicir que ti podes. A última vez que pensei que podía, acabei no Xapón. Segundo os meus cálculos, as probabilidades de acabares no Xapón son moi escasas. En serio? Ajá. Pero as probabilidades de que che caia enriba un queixo xigante e acabes aplanado son moi elevadas. Polo fermento do gran panadeiro. Tes que concentrarte, Oxímoro. Non vou permitir que morras antes de pagar todas as multas. Cambiábame por ti, pero o médico prohibiume axudar os amigos nas carreiras de sacos. Non pasa nada, Stevie, vou eu. Quero superar para sempre o trauma que teño coas carreiras de sacos. A ver, é a última oportunidade de impedir que marchen cos meus cartos. Quero dicir, cos nosos cartos. Osmar! Moldiño, mira toda a vantaxe que che levan. Mira! Ai, e logo marchei de Yale para isto. Hola, Josie. Mira quen sae na portada de Entretemento Cereal. Osmar, do equipo ganador da Busca do Tesouro. Pans famosos cociñando na Busca do Tesouro. Oi, que amable, é para mí. Sí. Moitas grazas. Toleo por Óscar, creo que está como un tren.